axudarlle a facer un papel burocrático. Entre os xoves, pois, os xoves poden axudarnos a pasar un traballo ordeador, coidar animais, coidar plantas. O que queremos facer é que a xente se coñeza, porque realmente é un edificio que vivo, non coñezo os meus veciños de arriba. Entonces, coñecéndonos e creando ese ambiente de confianza, todo sería máis fácil. Porque, por exemplo, eu non podo levar o meu fillo ao colexio e a miña veciña podemos levar. E de paso, pois o meu marido pois pode reparar o grifo, ou porque a lavadora lle está perdendo auga. É unha forma de podernos axudar nestes momentos de crisis que os cartos non faltan para outras cousas. Se tens que contratar a unha persoa para que te coide o neno 2 horas, 300 euros tens que pagar, cando te pode axudar a persoa que tes ao teu lado. O que faríamos é entregar uns cheques que cada vez que a persoa vos preste un servicio, vos cubriríades o cheque. Pois eu presteille tantas horas, e claro, unha vez que teñades varios cheques, viríades a xunta miña, eu, na miña base de datos, iría apuntando. Teríamos que levar así as contas, porque o que non podemos deixar é que unha persoa dé a tempo e non o reciba. Pero bueno, eu poñeríame en contacto con vos para que